Hola, bo día a todos e todas, moitas gracias por asistir. Hoxe estamos aquí porque Fundación Amigos de Galicia acaba de personarse facendo ejercicio da acción popular na causa do menor de Mondoñedo, presuntamente agredido polas súas tías. O caso se atopa agora mesmo á espera de resolución judicial. En Fundación Amigos de Galicia decidimos personarnos como acusación popular en favor do menor. Como entidade prestadora de servicios sociais que ten como misión principal a defensa dos dereitos dos menores, levamos a cabo diferentes programas para erradicar a causas que fan a nenos e nenas vulnerables, a pobreza, a falta de políticas sociais, a violencia. Nese sentido, damos un paso adiante. Esta é a primeira vez que Fundación Amigos de Galicia se persona nun caso de protección da infancia e será a liña de actuación que seguiremos nos casos onde se vulneren os dereitos dos menores. Así o establecen o artigo 6.4 e 6.5 dos nosos estatutos, que aclaran que a entidade se reservará o dereito de personarse como acusación popular nos procesos nos que existan menores desprotexidos, así como a importantísima protección á infancia. Esta decisión vén fundamentada en que os datos da violencia á infancia son cada vez máis alarmantes e é deber das entidades alzar a voz aos máis silenciados. Cada ano, millóns de nenos e nenas de todo o mundo convértense en vítimas dunha violencia silenciada. Durante o ano 2016, 283 menores galegos foron vítimas da violencia no ámbito familiar tan só nun ano. Os casos de maltrato infantil experimentaron un incremento do case 70% dende 2009 na nosa comunidade autónoma. Así, a nosa comunidade autónoma, Galicia, colócase no quinto posto co maior número de persoas, nenos e nenas, que sufriron agresións ou abusos por parte de familiares e ou persoas que conviven con eles no seu fogar. Datos do Ministerio de Sanidade e de UNICEF refliten que máis de 5.500 nenos e nenas en España foron vítimas de violencia familiar no ano 2016, e estes datos refírense tan só a delitos graves que inclúen agresións físicas, abuso sexual, prostitución, corrupción de menores e ou explotación da mendicidade, cando se producen no ámbito familiar. Recentemente, a ONU chamou a atención a España polo pouco que se está invertindo en protección á infancia, e isto non o podemos tolerar. Dende Fundación Amigos de Galicia levamos anos traballando en programas dirixidos a mulleres que sufren ou están en risco de sufrir violencia de xénero, desenvolvendo un plan integral que oferta asesoramento psicolóxico, asesoramento xurídico, orientación laboral e apoio social, mediante a cobertura das necesidades básicas, sendo conscientes de que no momento que se produza a separación da persoa que exerce a violencia, as mulleres e os menores a cargo se atopan na maior parte en caso de situación de desamparo. Non podemos seguir tolerando esta situación. No ano 2017, 8 menores faleceron en España por violencia de xénero e máis de 25 quedaron orfos, tendo que ser moitos deles tutelados pola Administración. Dende Fundación Amigos de Galicia apórtase unha protección específica para os menores que sofren esta problemática, xa que estas situacións teñen consecuencias a longo prazo na saúde dos menores e, nos peores casos, danos irreparables. Esta axuda integral faise extensible a calquera menor que estea sufrindo calquer tipo de violencia de xénero, de ámbito familiar, acoso escolar, ofrecendo servicio de asesoramento xurídico e psicolóxico, así como un apoio social inmediato. Xa para finalizar a miña intervención, gustaríame remarcar que dende Fundación Amigos de Galicia poñemos a disposición de toda a cidadanía o teléfono 610 475 357 para aqueles menores que se sintan maltratados ou persoas que coñezan algún caso de violencia á infancia e poidan chamar para solicitar axuda. E sen máis, cédolle a palabra a Francisco José Lago Calvo, asesor xurídico da entidade. Hola, buenos días. Nada, en relación con, simplemente para complementar un pouco las palabras que ha pronunciado Noelia, es fundamentalmente para decir que el ejercicio de la acción popular supone una de las dos formas de participación de la ciudadanía en la justicia, como se establecieron los constituyentes, ¿no? Bien, en todo caso hemos decidido personarnos en este procedimiento porque fundamentalmente constituye el objeto de la Fundación la asistencia al interés superior necesitado de protección, que no es otro que el de los niños pequeños, de los menores del futuro de nuestro país. Bien, desde que tuvimos el conocimiento de estos hechos, valoramos la posibilidad de personarnos, ¿no? Este personamiento se hizo pocos días después de que sucediese, ¿no? En la agresión y el maltrato que le provocó lesiones al menor fue concretamente el día 21 de noviembre y fueron denunciados el 22 de noviembre por el profesor, por la profesora del menor y el director del centro, ¿no? Bueno, no nos admitieron el personamiento hasta el mes de hasta el mes de enero y hoy hemos participado en las primeras diligencias, ¿no? En todo caso hemos tomado conocimiento profundo de todos los autos y estamos a la espera. En principio simplemente hay dos investigadas, pero bueno, esto no excluye que en un futuro próximo se amplíe el ámbito de la condición de investigado a otras personas. En principio lo que había era simplemente la declaración del menor, ¿no? Porque toda la investigación se refería fundamentalmente al día en concreto que se produjeron los hechos. Bien, el niño ya cuando fue explorado manifestó que había sido objeto de más malos tratos por parte de sus tías. Bueno, en concreto, hoy entendemos que esto no obedece a un acto aislado y consideramos que ha sido acreditado, ¿no? Porque en otras ocasiones el menor fue objeto de maltrato. Lo que transforma, ¿no?, un hecho o una simple lesión o un simple maltrato, lo de simple entre comillas, evidentemente, porque atendiendo a la gravedad del asunto, pues nos ha hecho a nosotros personarnos en el procedimiento. Pero no simplemente esto, este maltrato ha sido habitual, ¿no? Lo que transforma el bien jurídico protegido, que inicialmente considerábamos que era una lesión, ¿no?, o un maltrato, hoy por hoy es un delito contra la integridad moral. Ha sido constante este comportamiento respecto del niño. Por eso simplemente, con la declaración de los testigos de hoy, entendemos que nosotros vamos a tener instrumentos para cambiar la calificación jurídica inicial en un delito de maltrato habitual previsto en el artículo 173.2 de nuestro Código Penal, y en todo caso, como todavía estamos en fase de investigación, hasta que se transforme el procedimiento y se decrete el auto de apertura de juicio oral, tengamos en cuenta que nos faltan todavía informes psicológicos sobre las secuelas que este comportamiento ha podido provocar al menor. Pero no solo esto, sino también sobre la posible intervención o falta de atención prestada sobre el menor que permita la ampliación del ámbito de investigación. Básicamente esto es la información de la que disponemos y hasta más adelante pues no llegaremos a una conclusión.